entrevistamos a Xoán Reices, candidato polo BNG. Ola, señor Reices, grazas por aceptar a invitación a Biondi TV. Gustaríanos comezar por coñecelo un pouco. En que colexio estudou vostede? Eu estudiei no Colexio do Souto, no Manuel Villar Paramá. Que estudos ten? Estudiei psicoloxía, son monitor de tempo libre tamén, pero basicamente estudiei psicoloxía. Vostede onde naceu? No Hospital de Santiago, pero criei-me en Couso toda a vida. Seguro que cando eras pequeno pensabas que ia ser de maior. Cal era o teu traballo co que soñaba? Pois a verdade que soñei con moitas cousas, non? Como todos, a mí gustaba moito o fútbol de pequeno. Entón, de pequeno sempre me gustou ser futbolista, pero moitas cousas variadas. Houve unha época na que me gustou ser cantante, tamén, todo relacionado co arte sempre me gustou. Cando estudaba no colexio, como era o trato dos profesores cos nenos? Pois uns mellor, outros peor, non? Como en todos lados. Non sei, nós cousas tan guais como agora non facíamos, pero ben, non teño queixa. Cal foi o profesor que máis se marcou? Pois mira, tuve un profesor en segundo de bachillerato que se chama Arturo, que dá filosofía, e a verdade que tive un moi bo rollo con el, enseñoume moito a pensar de outra maneira. Cando vostede estudaba, crees que a educación era mellor? Pois non o sei, porque agora tampouco estou, como non traballo de educador nin nada, tampouco sei exactamente como está ahora mesmo, pero eu creo que debe seguir máis ou menos igual. Antes éramos máis rapaces igual, ao mellor había menos mestros por rapaces, e cadra eso non é moi bo, pero bueno, eu creo que é parecido. O cole estaba en boas condicións? Sí, home, a ver, tiña os seus problemas, as súas cousas vellas, pero sí, eu creo que sí, máis ou menos. Falemos do noso caso. No noso centro temos un pabellón inundado. Un campo de fútbol parece unha lagoa. As luces das aulas non iluminan o suficiente. No ximnasio temos cables colgando. Que faría para arranxar estes problemas? Bueno, pois o primeiro eu creo que é meterlle caña á Consellería, non? Que é a de Educación, obviamente, que é responsable de ter isto en boas condicións. E despois, desde o Concello, pois, poñer todos os medios posibles que haxa para que vos teñades unhas instalacións polo menos decentes, non? Fixemos un traballo sobre as dificultades que ten a xente con discapacidade para desenvolverse nun pobo. Pensas que a estrada adaptada para a xente con discapacidade, que faría para mellorar a situación? Non, eu penso que para nada está adaptada. Mesmo hai moitas beiras rúas as que supoño que será moi difícil acceder con silla de rodas, vamos. Que faríamos nós? Pois iso, intentar escoitar a xente e axudarlle, non? Neste caso, pois poñendo todas as rampas que fagan falta e axudando no que sea posible, claro. Tendo en conta as dificultades que ten o Concello, porque, isto está limitado, non? Pero, eu creo que é cuestión de prioridades, entón, ao mellor, en vez de gastar 2 millóns de euros en campos de fútbol ou neso, pois habría que gastalos en adaptar a vila a esta xente. Antes de presentarse, a alcaldía tivo outro emprego? Sí, eu, traballei de moitas cousas. Traballei de repartidor de pizzas en Santiago, nunha moto, traballei, non me acordo que máis, de monitor, de tempo libre, e agora estou traballando de administrativo nunha empresa, cun ordenador, basicamente. Que te inspirou a ser político? Que me inspirou? Eu creo que é algo que sempre tuve, non? Porque eu penso que a política nos afecta a todos. Que iramos ou non podemos escapar dela. Entón, non sei se por motivos familiares ou por qué, pero sempre estuve interesado nela. A verdade é que foi algo natural para min, non? Simplemente chegou un punto, despois dos meus anos de máis novo, que dixen, pois eu sempre quixen facer isto e vou non facer agora que teño oportunidade. Vostede preséntase polo BNG. Dende cando é membro dese partido? Pois mira, fun xa, estuve en Galiza Nova cando era noviño, debía ter, non sei, 15 anos, 14 ou 15 anos, 16. E despois deixeino porque, anduve noutras cousas, mas estuve aí o BNG unha época rara. E despois volvín hai 2 anos, me parece que foi, ou 2 anos e pico, volvín outra vez a Galiza Nova e uns meses despois xa me metín no bloque. Cando decidiches presentarte ás eleccións municipais? Pois mira, foi en
setembro do ano pasado, ou en agosto, a finais do verán ou a principios do outono. Dixéronme, a verdad, que me quentei, así que delle pa diante. Queremos coñecer un pouco algunhas das súas ideas. Cales son as súas propostas a nivel educativo no seu programa electoral? Pois mira, a nós parecenos moi importante o tema da xente nova e da xuventude. Tanto a nivel educativo non podemos propoñer tantas cousas, non? Porque, como xa dixen, pois depende da consellería, non podemos decir vamos poñer 5 mestres máis, non? Pero, bueno, con respecto á mocidade, sí que nos parece que debería haber propostas específicas para vós, non? Para os chavales. É algo que non pasa no Concello. Nós, por exemplo, propoñemos crear un centro para a xuventude, non? Porque agora non sei se sabedes, hai asociacións xuvenís, pero están na estación de buses, e iso é incluso perigoso, porque está o edificio moi mala, nunha situación moi mala. Entón, propoñemos crear un centro onde os rapaces poidades realizar as vosas cousas, non? As vosas propostas, e ao mesmo tempo disfrutar das que se nos ocurran, non? Dos talleres, cineclube. Ademais, unha cousa que pensamos que é moi importante que é mezclarvos con outras xeracións, non? Entón, por eso, a nosa idea é que nese centro de xuventude tamén haxa persoas maiores, non? Porque pensamos que esta conexión interxeracional é moi importante e se está perdendo. Tamén queremos poñer en marcha actividades para a prevención do suicidio, do alcoholismo, todos os problemas mentales, de educación en sexualidade, todas estas cousas que creo que se tratan de maneira insuficiente hoxe en día. A nos parece moi importante, entre outras cousas. Se foses alcalde, que é o máis prioritario para facer na Estrada? Pois mira, eu creo que o máis prioritario é manter os servicios públicos, axudarlle ás empresas a que creen traballo, non? Dándolle máis solo industrial público e tal, entre outras cousas. Eu creo que o máis importante é crear unhas condicións boas para que a xente se quede aquí, porque se a xente se sigue marchando, xa imos baixar pronto de 20.000 habitantes, co cal teremos moito menos financiación, é prácticamente a mesma xente, non? Polo tanto, os servicios van ser peores. Entón, eu sei que é moi complicado, pero o máis importante é crear as condicións para que a xente non marche. Tes algunha idea innovadora para a Estrada? Cal? Bueno, eu creo que esta idea que vos dixen xa é bastante innovadora, non? Crear un centro onde podamos potenciar estas condicións entre a xente maior e a xente nova, que de verdade que para nós non son fundamentales, pero nós non decimos que vayamos facer nada increíble, non? Nós simplemente o que decimos é que imos facer as cousas con xeito, con sentido común, non? Imos ter as prioridades claras, non? As prioridades é a xente, son os servicios públicos, especialmente a da xente rural ou da xente maior ou dos novos, que son os menos protegidos, non? Cal é para vostede a cualidade imprescindible que ten que ter un bo político? Pois iso é moi discutible, porque, claro, eu sei que para chegar a triunfar na política, falar ben, ser un pouco cínico, non? Un pouco tal, ben moi ben. Para ser un político xusto, eu penso que é a honestidade, non? Non mentir, sobre todo. Decir a verdade, aínda que isto che vai a costar votos ou o teu puesto, non? Eso é moi difícil, claro. Xa estamos nas dúas últimas cuestións. Cita unha característica positiva de outros candidatos á alcaldía da Estrada. Bueno, eu, por exemplo, podo falar de Luís. Luís é moi amigo meu. Luís é o do PSOE, Luís López. Eu conozo desde hai, ao mellor 20 anos, e sempre nos levamos ben, sempre foi un chaval moi agradable, moi respetuoso, un tipo listo, estudioso, podría dicir moitas máis, porque, como dixo, é moi amigo meu. De Mar, podo dicir que é unha tipa moi lista tamén, que sabe moi ben como comunicar, sabe tamén falar ca xente. Eu penso que tamén que é unha boa persona. Do alcalde, pois a min parece un tipo que sabe o que ten que decir, que sabe organizar moi ben o que di. Igual que é un pouco político, non? Podería dicirnos unha cualidade negativa de vostede? Sí, moitas. Pois mira, a primeira é que a veces son un pouco impaciente.
Eu penso que para tomar as mellores decisións hai que respirar, non? E tomar as cousas con calma. E a veces a min cóstame un pouco. Moitas grazas por todo. Que teña sorte nas eleccións do 28 de maio. Moitas gracias a vos, foi un placer. Unha vez escoitados os candidatos, agora toca vos decidir a quen ides votar.